todo o mundo entenderá a naturalidade deste pacto, un pacto que seguramente pois xa non foi entendido por gran parte da veciñanza no seu momento e que hoxe pois comeza, como digo, ese primeiro paso para chegar a darlle unha volta pois a todo este goberno. Pola nosa parte, pois decir que o Grupo Municipal Popular pois está unido fronte a esta acción que tomamos hoxe, que dende logo pois os 10 concelleiros imos da man en este novo proxecto e que agardamos e sabemos que cos 4 concelleiros a maiores do Partido Barbanza Independiente que nos acompañan, pois estamos seguros de que faremos un bo equipo, estamos convencidos de que Ribeira precisa, como digo, pois esa xestión da que carece agora mesmo e, dende logo, o que queremos sacar radicalmente da rúa é ese clima de confrontación ao que nos ten acostumados o señor Pérez Barral. A partir de aí, poñémonos pois xa á disposición total da veciñanza. Creo que temos que empezar a traballar pois moito antes de que chegue ese día 13 de outubro, porque o camiño é longo e as tarefas son moitísimas. Polo tanto, pois eu poño aquí, pois públicamente, o compromiso, a disposición e o traballo que os 14 concelleiros imos facer, dende logo, poñendo algo que necesita Ribeira, que son as persoas no centro, e, dende logo, pois, calqueira que Ribeira, como digo, pois este no centro de todos, sin ningún tipo de ideoloxía, nin sin ningún tipo de aspiración partidista.